Todos ben sentados? Todos ben? Non vos movades moito, ainda que vos aburrades, porque así arrense que teñen 25 anos. As butacas non están muito... Home, veré, por Dios. E ti que eres o fine sempre, que sentes esta banda, que sabes que hai unha silla que está mal asunto, Sí, eu non quero ver depois o culo chan, Moita xente, Me rosendo cif. Eres o meu héroe. Unha persona que escribe un libro tachándolle despois, por favor, dedícasmo, Hombre. Bueno, acabamos de escoitar un encontro entre a tradición e o jazz, entre o ritmo e a saudade da Guadalá. Un reencontro tamén entre o compositor San Campos e os seus vellos mestres do Conservatorio de Música. Bueno, arrancamos ben porque, de feito, creo que nos emociona esta peza que presentou o 30 de abril, creo que foi, neste mismo auditorio, e que se corresponde a un novo LP que acaba de editar, que se titula Amorosos. Bueno, vamos a empezar. Alcaldesa, Concelleira de Educación, de Cultura, concelleiros e concelleiras, amigos e amigas. Benvidos a esta celebración da lingua que nos é propia, a lingua que explica como ningunha o territorio que ocupamos, a lingua que nos fai singulares e universais, e a lingua na que Begoña Caamaño escolleu para crear a súa obra. Unha obra na que con precisión léxica e finura estilística recreou cunha visión feminina e feminista o mundo das bellas historias de Ulises na Guerra de Troia e de Lancelot na materia de Bretaña. E agora, para abrir o acto institucional, quero que suba a Concelleira de Cultura, que nos vai dirixir unhas palabras. Boa noite a todas e todos. É unha alegría poder compartir con vos esta nova edición da Festa da Cultura. Unha cita que cada ano lembra algo moi importante, que a cultura dun pobo non se construe soa, nin aparece dun día para outro. A cultura faise co traballo, coa constancia, coa memoria, coa creación e coa xenerosidade de moitas persoas que ás veces dende lugares moi visibles e outras dende un labor máis silencioso axudan a que Cangas siga tendo unha vida cultural propia, recoñecible e profundamente ligada á súa xente. Hoxe reunímonos para celebrar, pero tamén para agradecer a quen crea, conserva, transmite, ensina, tamén a quen investiga, canta,